unha pequena cousa. É que outro día estiven a pensar de como sería un espectáculo meu de grandes ilusións. Ese espectáculo no que se fai aparecer, desaparecer xente, cortar a persoas pola metade. Oh, que guai. A parte mala é que só me dou tempo a pensar no primeiro número que faría. Pero se non vos importa, vos lo comento a ver que vos parece. Veña. Comezaría así. O público entraría nun teatro. Un teatro que sería algo máis grande que isto, non sei, 22.000, 23 persoas entrarían. E nada máis entrar, encontraríanse de fronte un telón vermello, un telón granate coas súas ondas e cos seus pliegues. Por dicir algo. Algo como isto. E a medida que van entrando as persoas, co vento e co aire que xeran, o telón iríase movendo así. E cando todo o público estivese sentado e acomodado nos seus sitios, abrirías o telón e aparecerían dúas tablas. Dúas tablas que formarían unha caixa. E de seguido soaría unha voz en off que diría algo así como: os espectadores que suban ao escenario e examinen as tablas. É o que diría a voz en off, non? Que os espectadores suban ao escenario e examinen a caixa das tablas. Que examinen as... Examina. Ah, vale, Dios, Moi ben. non estaba perdida. Que non teña ninguna trampilla a caixa, non teña No, nada estrano, nada. e a caixa quedaría ben pechadiña no medio do escenario. En un sonido de misterio como este, abrirías a caixa e aparecería algo. Realmente non aparecería algo, senón que aparecería alguén. E ese alguén sería eu. Parézome algo, non? Sí, Bueno. sí. Pecharía ben a caixa e bailaría alrededor dela. Todavía non sei bailar moi ben, pero daqui a ali aprendería a bailar, vale, apuntaríame vale. a clases. E bailaría un pouco alrededor da caixa. E noutro sonido de misterio como este, a caixa volveríase a abrir, pero esta vez non estaría eu, senón que estaría a miña axudante. A continuación, a miña axudante colleríame e encadenaríame e meteríame dentro da caixa. E a caixa quedaría ben pechada no medio do escenario. E agora chegaría o momento da miña axudante. Ela sabería facer danzas árabes, o breakdance e ata o moonwalker de Michael Jackson. E nun intre, pousaríase en riba da caixa e sería máis que suficiente para que aí estivese eu fora das cadeas e dentro da caixa encadeada a miña axudante. Qué bonito. Moi ben. E para rematar, a miña axudante máis eu saudaríamos ao público e este sería o fin do primeiro número do meu espectáculo de grandes ilusións, pero o resto do espectáculo sería cartomaxia cunha pantalla enorme. Que guai. Qué bonito. Grazas. Ven aquí Que ben, conmigo. Nacho. Buah, de novo este rapaz, o gran na de Vigo, 16 anos, pois deixándonos coa boca aberta. Que vos pareceu? Increíble, porque... Xa nos pareceu increíble Sí, da outra vez. da outra vez pareceu-nos increíble, pero hoxe, ca historia que contou, que bonito o faz, de verdad, que bonito o faz. Tes moitísimo talento e iso que soñaches, estou segura que eu vou a estar en primeira fila vendo ese espectáculo. Moitas grazas. Rubén. Destacar sobre todo que o que máis me sorprende que o teu diálogo, a túa forma de facer os trucos non soan arreusados. Nótase que é algo teu que te has preparado na casa e que está moi ben feito. Na carta dicías que ti eras o as. Estou de acordo, porque creo que és o número 1 da baralla, o número 1 da maxia. Vou a dicilo, creo que eres un dos mellores magos que hemos tenido aquí en Xuntos. Grazas. Pase o que pase, para min eres o meu mago favorito de aquí, eh? Oh, Felicidades. que bonito. Pois, gran na, moitas grazas. Pasa aí detrás do escenario a relaxarte un pouquiño. Ai, a verdade é que numerazos de maxia tivemos durante toda esta segunda tempada e como ben dicía aí Rubén, dende logo que o gran na pois foi un dos mellores. A ver que lle conta aí a Yaiza. Un dos mellores que a mí gustaríame saber que, claro, falabas de grandes números de ilusionismo, pero sempre nos traes cartas e non sei si este truco que comezou como cartas o chegarías a facer a realidade, se te atreverías con esos números así de espectáculos de gran ilusionismo. Podría chegar a facelos, pero gústame moito máis a maxia de preto, que pareceme moito máis imposible.